Ola, eu son Concha Blanco, a autora deste libro que teño aquí nas mans. Titúlase Feminino Singular, en plural, e publicouno Bahía Edicións e ilustrouno Laura Romero. Detrás deste título, que aparenta pois un xogo de palabras, feminino singular en plural, hai un conxunto de 12 poemas que eu dei chamar poemas biográficos, por aquilo de que en cada un deles pois fala de unha muller ou de varias mulleres, algunhas anónimas, outras con nome e apelido, que ao longo da historia pois destacaron por algo que pola súa fouteza, pola súa intelixencia, pola súa forza, pola súa dedicación, pola súa actitude, sobre todo todas tiñan algo en común, que é o de que haxa unha igualdade de xénero. Non pode ser de outra maneira, porque se non hai igualdade de xénero, pois a sociedade moderna non avanza, non progresa adecuadamente. Tamén no libro están Sabela e Roi. Que quen son Sabela e Roi? Pois son un rapaz e unha rapaza, máis ou menos da vosa idade, que foron os primeiros lectores destes poemas. Entón decidiron quedar no libro para sempre. E de que xeito? Pois mantendo un diálogo, facendo reflexións sobre estes poemas e decidindo que eles tamén farán o posible para que esta sociedade avance axeitadamente. Vou vos ler somente o comezo e un pouquiño do final. O libro comeza así: é unha flor, é unha rosa, é escritora galega e famosa. E remata cun diálogo de Sabela e Roi, que parte do diálogo é este: estáseme ocorrendo unha idea, falou a rapaza. Cal? Que sexamos nós quen lles fagamos o poema. Roi levou as mans á cabeza porque dicía que escribir poesía non se lle daba. Intentémolo entón, facemos uns haikus. Fantástica idea, mans á obra, apurou Sabela. Xa o teño, foi a rapaza a primeira. E a seguir van 2 haikus que eles fan, pero eu prefiro non lérvolos porque é mellor que entredes no libro e que os leades vos tamén e faledes con Sabela e Roi. A que esperades? Vinde ler o libro.